vos seredes a partir de xa esa man amiga, esa mirada que conforta, esa palabra que dá garra para facer frente á enfermidade. Sodes o coñecemento, cada día máis e mellor formadas e formados, e sodes a profesión máis relevante que pode ter unha sociedade avanzada. De feito, as sociedades avanzadas deberían medirse pola calidade da súa sanidade. As enfermeiras e enfermeiros que os estades aquí xa formades parte dun grupo humano extraordinario. Aquel que ten que ver co obxectivo de cuidarnos, atendernos nas múltiples facetas que a vosa profesión, para que a vosa profesión está preparada. É de xustiza reivindicar a profesión de enfermeira e enfermeiro, reivindicar un maior recoñecemento e visibilidade dos profesionais de enfermería de maneira duradeira. Parabéns para todos e cada un de vos e tranquilidade para nós, futuros usuarios dos vosos cuidados profesionales, que estamos certos estarán de acordo con vosos valores educativos, profesionales e culturales recibidos nesta vosa escola de enfermería. A pandemia obrigounos a frear. Durante semanas o mundo enteiro freou en seco. E fúchedes vos, o persoal sanitario, o que estivo na primeira liña para frear e dobregar a curva. Sodes vos os que inxectades millóns de vacinas en Pontevedra, en Galicia, en España e no mundo enteiro.